banco que se encontra na plaza principal da cidade, portanto, na praza, ten que ser non unha rúa oculta pola parte traseira dunha vila pequeniña, non. Aquí temos unha praza con un xardín, sí. Aquí temos o banco, sí. Pequenino. É pequenino. Para ser a praza. Imagine quanto grande que sea, non ten problema. Sí, é previo todo, é a manzana toda, non? Correcto. O sentido do tránsito, aquí así, sí? Por tanto, así, e o contrario. Ok, tudo. A policía fica acá, como todos os policiais, moito atentos co que acontece no entorno, tá bom. Mais cousas. Isto plantexamos simplemente a situación, porque queremos ser moito fiéis con as hipótesis do xogo. Aquí ten que pasa transporte público, bien? E aquí, obviamente, ten unha parada do autocarro. Unha paraxe do autocarro fica aquí. En frente da porta principal. Non pode ser, non? A porta principal ten sentido único. O autobús tamén, sí, claro. Nos analizamos o que é o coñecemento do banco da cousa que máis tiñamos? Aquí pasa o autocarro, ambulancias, servicios públicos, estas cousas. E naturalmente nos pasa o autocarro, ese é o problema. Há dúas claves no noso plan. Claves. É inverno. Mes de janeiro. Aliás, é un mes de moito gasto. Os 25 millóns veñen moi ben para os ambos. Todos os anos. Entón, nós imos colocar neste punto, imos colocar unha carriña de castañas. Unha carriña de castañas. Puntos cómplices. E aproximar a carriña de castañas onde nós, o vino, vai estar cá coa carriña de castañas. É inverno, fa frío. Unha pregunta, só ese día? Non, leva aquí, porque este tempo viciando, tendo todo. 2 semanas. Carriña de castañas. Licencia municipal. É a tarde, o plano vai se desenvolver a tarde. Consideramos que a hora máis apropiada é ás 16:55. E para qué? A hora máis apropiada para qué? Nós previamente ligamos con o xerente. Non chegamos ali de improviso. Non, nós ligamos previamente. E comentamos que temos unha información moito sensible para tratarnos con ele. E precisamos, dunha cita, concordar unha cita, e a hora máis apropiada e case 6:55 horario público, aliás, é un horario público.